Acompañado do alcalde Adolfo Muiños, o delegado da Xunta na Coruña, Ovidio Rodeiro, visitou esta mañá o primeiro dos bloques das antigas vivendas dos mestres, que foi rehabilitado grazas a unha achega da Administración Autonómica para destinalo a alugueiro social de xeito temporal, daquelas familias do municipio en situación de emerxencia. Felicitar ao Concello de Rianxo por ser dos primeiros en apostar por este programa da Xunta de Galicia, que conta con financiamento moi importante por parte da Xunta, o que busca é unha ferramenta máis para poñer a disposición dos concellos, para que os concellos poidan poñer a disposición vivendas a precios económicos para persoas en dificultades que teñan máis dificultades para acceder a unha vivenda de aluguer. O Concello traballa xa nunha segunda fase que permitirá recuperar para uso social outro dos bloques destas vivendas. Doutras 4 en camiño que permitirán constituir ese pequeno bloque de 8 vivendas de alugueiro social que é importante para un concello pequeno como é o noso, non? Esa aposta, efectivamente, por ter unha oferta de alugueiro baremada, ademais, e con un tope de renda e un tope tamén de custe para a veciñanza que permitirá unha vivenda de alugueiro asequible para as familias. Segundo os datos que manexa o Departamento Municipal de Servizos Sociais, actualmente son 8 as familias que precisan deste equipamento. A intención do Executivo é poder dar cobertura a todos os demandantes de cara ao vindeiro ano, unha vez aprobado tamén o regulamento de uso do espazo.